Ola, amigas e amigos de Comer e Falar. Isto que imos a comezar a facer nos vindeiros días, sin ningún tipo de referencia concreta de horario nin de día, xurde dunha idea que charlaba fai uns días atrás con alguén que, bueno, de darvos de vez en cando pinceladas ou cousas interesantes que podan ser interesantes para vos, especialmente sobre a gastronomía, ainda que seguramente versará sobre outros temas tamén interesantes, non? Para eso, aparte dos coñecementos que un teña, que poden ser poucos ou moitos, quero aproveitarme tamén dun libro maravilloso que me regalaban fai uns anos, que este que vedes aquí, Don Fausto Galdo, Abecedario das Mantenzas. Din que o doutor Fausto Galdo na estela do xenial Cunqueiro realiza un percorrido pola xeografía gastronómica galega de onte e de hoxe. Bueno, pois nesa liña imos a ir. Hoxe imos a falar das filloas. Vou facer moitas referencias ao que ten escrito aquí Don Fausto, porque a verdade é que é tremendamente interesante, moito máis incluso co que diga eu, non? Vou no ler, evidentemente, en moitos casos, é un libro que podedes acceder todos a él, Abecedario das Mantenzas, pero bueno, que me parece interesante. Hoxe imos a falar dun elemento moi galego, non? Xa que se achegan estas datas do entroido, que vai tocar vivir na casa, como sabedes, pero si é certo que a filloa é casi unha religión en Galicia, non? O xeito de facelas, o xeito de chamalas, o componente de cada un, de como fai cada un, non? Eu creo que iso é moi interesante e iso é parte da riqueza que temos en Galicia en isto das filloas. Non aparece aquí seguramente escrito, pero que cousa mellor hai cando se están facendo filloas que ir metendo o dedo aí no pratiño para que a persoa que está facendo filloas pense que ainda non fixo suficientes, pero de vez en cando ir collendo alguna, non? Levar así na mao esas cousas. Pero é maravilloso, é maravilloso. A filloa, vou ler o que pon aquí o noso amigo Fausto Galdo. As filloas, feixós, folladas, marruchos, tostóns, son unha especie de tortiñas clásicas da cociña tradicional galega. As filloas máis típicas son as da pedra. Curiosamente, marca aquí que inicialmente as que eran máis habituais eran as filloas da pedra, non? É moi curioso porque nós coñecemos casi máis as filloas de filloeira, de sartén, etc. Pero bueno, di que se callan nunha pedra filloeira branda, de estirpe granítica, da morceña, que así se chama, que se quenta no lume e ten unha das caras pulida, facendo un oco plano onde se bota o amoado, feito con fariña triga do país, non moi peneirada, amasada cun líquido que pode ser auga, leite, caldo de lacón con osos pasado polo coador ou sangue de porco. Estas filloas clásicas dos días da matanza, propias para apoiar as talladas do cocido. Evidentemente esa tradición xa non é tanto agora, casi son as que menos se consumen as de sangue, non? Di que nas datas da Candeloira ou do Entroido ou ben calquera xuntanza de familia ou de veciños úsanse outros modos de facelas, nas tellas quentes, nas tixolas de ferro e nas filloeiras, uns receptáculos especiais con varios ocos onde se fan filloas doces. Son as chamadas freixós na Mariña, que levan o amoado feito con fariña, leite, ovos e azucre ou mel. Esta masa, ademais, ha de ser sempre moi lixeiriña e ben trabada, que quede fina. Unha vez cociñadas, podense encher pois con crema pasteleira, mel, marmelo, pero hainos os que nos gusta as que non son doces, enchelas de carne do cocido, etc. É moi curioso que se consume tamén moito con licores doces como o de guindas ou incluso viño tostado. Pero o medievalista Xosé María Andrade Cernadas describiu que segundo os foros as filloas estaban vinculadas ao Nadal e ao Entroido. As filloas son moi nosas e moi antigas, como sabedes. Delas se escribe o rei Alfonso X nas Cantigas. Pode que non las copiaran na Bretaña francesa outra Fisterra, onde fan as crepes de xeito moi semellante ao século XVIII. Tortiñas moi similares tamén fanse en outros países de orixe celta, como os blinis en Rusia, para comelos con leite mazado, ou as ovas ou míllaras de esturión, o exquisito caviar. En Rusia consúmense as filloas con caviar. O mestre Cunqueiro, como sabedes, quería deciros tamén que atopamos outras torriñas en América do Sur, neste caso de millo, como as arepas venezolanas ou as tortiñas mexicanas, que primeiro se cocen en agua e despois se amasan para poñer ao forno. Pero decía Cunqueiro que comparaba as filloas co encaixe de camariñas, esas partes incluso casi tostadas que quedan ao redor
dese centro da filloa, pois ela comparaba precisamente coa encaixe de Camariñas. Se decía que esa cor tostada coas facianas das donas que pintaba o señor Piero de la Francesca. Todas as cociñeiras desta terra se prestan en facer boas filloas, que ademais darlles o punto xusto no amoado hai que saber darlles a volta no seu momento xusto sen queimar os dedos. Bueno, eso de sen queimar os dedos xa non é tan fácil. Quero rematar esta curiosidade de hoxe sobre as filloas. Outro día vos falarei de algunhas receitas moi interesantes que contempla este libro. E a chairega Marica Campo cantaba con estos versos sobre a filloa. Ves das mans das aboas das nosas aboas, moi ilustre señora, filloa, bella amiga, fino corpo lixeiro, leite e fariña triga, para ti a nosa festa, para ti as nosas loas. Ai, a filloa, aí a tedes. Pequena curiosidade, no Comer e Falar live, no Comer e Falar si radio, aquí, para vos, para todas e todos vos. Chao.